Desde o descubrimento da tumba do apóstolo, iniciouse un fluxo continuo de peregrinos ingleses que chegaban en barco ao porto da Coruña. A navegación era rápida. Tardábase 5 días en chegar de Plymouth ao porto coruñés. Nas súas continuas viaxes durante toda a Idade Media, os ingleses traían lenzos e panos para vender, e de volta levaban principalmente viño. Lopo de Moure é un importante e rico fidalgo de Ribadavia. É propietario de viñedos e ten a súa propia adega. Pero ademais cobra rendas en viño e cómpralles a outros produtores pequenos da zona viño que logo el revende. E aí está o seu gran negocio. Hoxe ten unha visita importante, a do inglés Paul Brown, un comisionado dunha gran sociedade comercial londinense que compra viño en Ribadavia e que o exporta desde o porto de Baiona. O comisionado inglés quere que o fidalgo lle consiga para o mes de xaneiro 120 moios de viño branco de boa calidade. Trátase dun pedido importante. Cada moio leva 110 litros. Lopo de Moure asegúralle que sí é posible contar con esa cantidade de viño. Só queda concretar o prezo. Pero algo vai cambiar os plans. Outro comerciante, Xoán de Baceiredo, acaba de chegar de Baiona. As novas que trae din que é imposible sacar ningunha mercadoría en barco polo porto. A culpa ten a guerra aberta entre Inglaterra e España. Estas novas botan por terra as contas do fidalgo. Os intereses vitícolas do Ribeiro víronse así condicionados polo gran conflito que marcou a política de Felipe II. O Atlántico convertíase nun mar perigoso, pero ao mesmo tempo consolidábase como o grande escenario da actividade comercial. No século XVI, o eixe comercial basculou do Mediterráneo ao Atlántico. Dous foron os motivos: o auxe de novas potencias económicas como Inglaterra, Flandes ou Holanda e o descubrimento de América. Pero Galicia quedou excluída do comercio coas Indias. En 1522 o emperador Carlos V accedía a establecer unha casa de contratación na cidade da Coruña como nova base comercial na ruta con América. Pero esa concesión suspendeu na Felipe II en 1573 e a Coruña e Galicia perdían así os beneficios económicos da ruta comercial con América. Das inmediacións deste castelo de Sant Antón, na entrada do porto da Coruña, partían en xullo de 1588 os 150 buques da Armada Invencible dispostos a invadir Inglaterra. A expedición bélica pasou aos anais da historia como a derrota máis rotunda de Felipe II. Nesas circunstancias parece claro que era difícil manter unha actividade comercial normalizada con Inglaterra e ademais había unha prohibición temporal de manter relacións mercantís cos ingleses. Pero como afectaron todos estes feitos ao viño do Ribeiro? Lopo de Moure acaba de recibir unha carta do comisionado inglés Paul Brown. Nela infórmalle do que xa sabía, da guerra entre Felipe II e Isabel I e da imposibilidade de sacar mercadorías polos portos galegos. Por estas razóns, Paul Brown dá por desfeito o trato. Pechada a posibilidade de exportar viños desde Galicia, os comisionados ingleses comezaron a mercar viño en Portugal, no Val do Douro. Os viños do Porto foron paulatinamente substituindo os do Ribeiro, que perdían definitivamente o mercado inglés no século XVIII.